Faltan camioneiros. O sector enfrontase a un problema que podería facer cambalear a economía. As cifras a nivel mundial son canto menos preocupantes. 3,6 millóns de postos están sen cubrir, unha cifra que, segundo as estimacións, vaise duplicar en 2028. Imagínense por un momento as fábricas e centros logísticos cos camións parados, os estantes baleiros coa mercadoría agardando polo seu transporte cunha rede de consumo ao bordo do colapso. Pois esta escena podería estar moito máis preto do que imaginamos. Pero cales son os motivos da falta de profesionais nas estradas? O problema ten raíces profundas. Máis da metade dos camioneiros en activo ten máis de 55 anos. A profesión envellece sen que chegue unha sustitución xeracional real. Os novos non se senten atraídos por un oficio que require de moitos sacrificios. Isto ou che gusta e o colles con cariño ou senón, olvídate, amargaste en vida. Entonces, malo que son moitos días fora da casa, os sueldos son os que son, temos que vir diles, todo sube. Horas e horas ao volante, atravesando España ou mesmo viaxando polo estranxeiro e pasando noites lonxe da casa. Por iso os camioneiros xa alzan a voz exixindo mellores salarios e unhas condicións dignas. E o que tampouco atrae aos máis novos é o prezo do carné. Mentres tanto, a escaseza de profesionais non só ameaza as empresas, tamén aos nosos petos. E dende o sector xa se preguntan quen tomará o volante mañá. É un problema moi grave que non haxa camioneiros, que falten 30.000 en toda España. É un problema de España en xeral de toda Europa. Estás empezando a tomar, Bernardo, medidas case desesperadas, non? Sí, Rocío, porque estamos ante un problema pro transporte, pero tamén para a economía en xeral. E, efectivamente, as administracións e o sector moven ficha para atraer novos profesionais. A primeira medida xa anunciada é unha axuda pública de ata 3.000 euros para cubrir parte do custo dese carné C ou D, pero as empresas do sector piden ir máis alá. Unha das súas propostas estrela é crear unha formación profesional de grau medio específica para transporte. A idea é que o alumnado poida incorporarse ao mercado laboral nada máis rematar os estudos, igual que acontece noutras ramas da FP. Outra das reivindicacións clave, axilizar a regularización de traballadores estranxeiros. Por qué? Porque a contratación internacional é cada vez máis necesaria, pero os trámites poden demorarse entre 12 e 18 meses. Valórase, ademais, incluir a profesión no catálogo de ocupacións de difícil cobertura, o que permitiría contratar máis facilmente no exterior. E a maiores, o sector insiste en que para atraer xente nova tamén hai que mellorar as condicións, salarios máis competitivos, horarios máis razoables e conciliación real, porque sen iso, din, ningunha axuda será suficiente. Resultarán efectivas estas medidas? Preguntámonos hoxe. Estamos con Ana Suárez, na cidade da Coruña, propietaria dunha empresa de transporte. Confía ela en captar transportistas a curto prazo? Como levan estas datas de tanto movimento? Padín. Pois xa te imaginas, facendo moitos números, en estas datas moito máis agora que se chega o Black Friday. Por eso quixemos vir onde a Ana, propietaria e fundadora desta empresa de transportes. Moi bo día, Ana. Bo día. Que é o que está pasando no sector? Pues, bueno, que está producindo unha crisis importante porque falta mano de obra. Pero por que non queremos ser conductores? Porque la gente pasa mucho tiempo fuera de casa y para ahora mismo pues supone un problema, o la gente piensa que es un problema. Claro, pode que o envellecemento da man de obra agrave ese problema. Sí, sí, porque por ejemplo yo tengo 2 hijas y ninguna de mis hijas quiere continuar en este sector. Claro, Están sobre todo estudiando están medicina, claro. As novas xeracións buscamos máis estar cerca de casa, e o transporte internacional, como que estamos a falar, pois podemos estar 15 días incluso sen vir pola casa. Pero, Ana, e os sueldos, como están os sueldos neste sector? Los sueldos, bueno, los sueldos son maravillosos. O sea, aquí diría que la gente se anime porque se gana mucho dinero. Canto, Ana, dame un dato. Pues la horquilla puede estar, así sin centrarnos, porque varía entre las empresas, entre 3.000 y 5.000 euros para hacer transporte internacional. Un soldo moi bo. Vamos a preguntarlle por aquí aos compañeros. Moi bo día, como levamos o transporte internacional? Buenos días. Para mí es muy bien trabajar internacional. Trabajo con mi familia, tengo un perro conmigo. Es muy bien trabajar internacional. No es una
cosa salir de casa es bien, es bien. Pois moitísimas grazas por atendernos. Son parella, os dous son condutores e van co seu can pois a continuar. E Ana, ti crees que esta falta de conductores pode pôr en risco a economía? Por supuesto, puede poner en riesgo de la economía porque movemos muchos productos perecederos y al final esto puede afectar al bolsillo de cada español porque nos puede incrementar el precio del producto. Claro, pero unha das trabas é chegar a ter ese carné de conductor, non? As axudas tamén están favorecendo en este sentido. Sí, además, vamos, unas ayudas fantásticas porque el carné es caro y se están dando ayudas de 3.000 o más dinero para que la gente se saque el carné de conducir. E ti como ves o futuro da profesión? Pues el futuro de la profesión yo espero y hago un llamamiento para que la gente, vamos, esta profesión es muy digna, es un trabajo muy bonito y se gana mucho dinero. O sea que, y se puede además compartir con la familia como en muchísimos casos, como el que hemos visto. Pois Ana, moitísimas grazas por atendernos. Aí están a ver, pois falamos con unha familia de conductores que viaxa xuntos e o que queda claro é que é unha profesión onde o soldo é moi digno.